Moi boas noites, veciños e veciñas. Aínda fai un pouquiño que chegamos a casa. Levamos toda a fin de semana percorrendo as aldeas do noso concello para falar cos nosos veciños e para que vexan que somos cálidos e cercanos ca nosa xente. Queremos falar con eles e coñecelos e que nos digan aquilo que precisan ou as problemáticas ou as carencias e necesidades que teñen en cada aldea. Teño que agradecer que a xente está sendo sumamente amable conmigo e con toda a miña candidatura que me acompaña, en especial a todos os pobos nos que estivemos esta fin de semana. Zos, en Vila de Rei, en Vilar de Lebres, en Escornabois, en Rabal, en Lobaces, en Pardieiros. Seguiremos intentando percorrerlos todos para coñecervos a todos e darvos a opción a que teñades voz e voto para as eleccións municipais que cada vez están máis preto. Por iso mesmo, penso que é o momento de que todos nos unamos para efectuar o cambio polo noso concello, polo concello de Trasmiras. Así que, agora Trasmiras, agora Benegar. Moitas gracias e moi boa noite.